Boa tarde a todos e a todas. Imos dar comezo a esta sesión plenaria ordinaria correspondente ao mes de xullo de 2026. No punto primeiro temos a aprobación da acta da sesión extraordinaria de data 8 de xullo de 2026. Non sei se algún grupo quere facer algunha apreciación ao respecto. Ben, pois procedemos a votar este punto primeiro da aprobación da acta da sesión anterior. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. No punto segundo temos a aprobación, se procede, do ditame relativo á determinación dos festivos locais para o ano 2027. Como teñen xa todos os concelleiros e concelleiras á súa disposición, a proposta que se fai para fixar como festivos locais do Concello de Vilalba para o ano 2027 son o día 31 de agosto e o día 1 de setembro, coincidindo con San Ramón e Santa María. Imos proceder a votar este punto. Non sei se algún grupo quere facer algunha apreciación ao respecto. Ben, pois procedemos á súa votación. Votos a favor? Queda aprobado tamén por unanimidade. Pasamos ao punto terceiro, que é a aprobación. Se procede do ditame relativo á aprobación do proxecto das obras de instalación dunha cuberta vexetal de sedum nas instalacións da piscina municipal. Para este punto ten a palabra o concelleiro de Infraestructuras Urbanas. Ola, boas tardes a todos. Isto trase unha cuberta vexetal donde se presentou ante a Xunta de Galicia en plan de o cambio climático. Lóxicamente, o que se busca facer cuestións que impacten positivamente ante os negacionistas do cambio climático, que é coñecido por todos quenes son, e, polo tanto, ese é o proxecto que vai. Imos abrir un turno de intervención dos grupos. Comezamos polo Partido Popular. Sí, boa tarde a todos e a todas. Nada, en relación un pouco a este punto, é unha intervención que se vai a realizar para explicarle un pouco a todos os veciños. Unha intervención que de en torno aos 50.000 euros para o cambio, digamos, da vexetación da coberta municipal, do que é coñecido como as piscinas exteriores, non? Neste punto entendemos que, inda que se fixe un proxecto, debe estar ben valorado pola Xunta para que lle desen a subvención e otorgaba unha parte da inversión que se vai a realizar, por así dicir. Entendemos que un pouquiño que poderías haber, digamos, realizado un proxecto para intervir noutro tipo de zonas tanto do casco urbano ou das instalacións xa previstas, non? Por poñer dous exemplos, isto vai en relación a unha subvención que propón ou intervencións para mellorar un pouco o que son sombrías e aproveitamento enerxético e tema de, digamos, contra o cambio climático. Entendemos que se podía haber utilizado unha intervención nas piscinas municipais as que están cobertas, non? Que levan, pues varios anos que non se está intervindo nada nelas e, podese apreciar a simple vista que a coberta da piscina climatizada, digamos, a piscina cuberta, pues vese con desperfectos tanto na cuberta, con paneis soais rotos, un pouquiño de deterioro que precisaba un pouquiño esa intervención. Entonces poderíamos haber utilizado este tipo de proxecto, este tipo de axuda para poder intervir nesa edificación, non? Ademais de que tamén poderías haber utilizado en parques de infantís para facer, un parque que teña unha cuberta para ter, digamos, sombras para tanto pais e nais e nenos que poden utilizar, non? Un claro exemplo, por exemplo, é o parque infantil que temos aquí diante do Concello, que dende que se cortou o árbore que procedía un pouco a dar sombra, pois non temos hoxe un parque infantil que poida dar sombra e que poidan estar os nenos, digamos, nunhas condicións climáticas adotadas á situación que estamos a vivir estes días, incluso con estas horas de calor, non? Entonces, un pouco en referencia a isto, entendemos que, inda que a Xunta de Galicia iba a aportar ese 80%, o noso voto non pode ser favorable, porque entendemos que un pouco por xustiza, por rigor
gasto público de cara a todos os veciños, entendemos que se debe de priorizar as intervencións nos sitios onde os veciños o demandan, non? Entonces, neste caso, xa lle digo, como estamos a intervir, digamos, nun edificio que foi recentemente inaugurado, entendemos que debía de xa estar contemplado as xustificacións que viñan no proxecto. Mais nada, grazas. Ben, bueno, antes de seguir cos turnos de intervención, pois dicirlle simplemente ao voceiro do Partido Popular que ojalá esta convocatoria de subvencións nos permitira facer outro tipo de actuacións, pero creo que debería lela primeiro antes de opinar, e é un tema que está circunscrito a cuestións de tipo medioambiental e que non permite pois ningunha das actuacións que o voceiro do Partido Popular acaba de ler. En todo caso, esta convocatoria de subvencións presentamos este proxecto que foi un dos que obtivo a maior das puntuacións, por algo sería, e neste caso non estamos debatindo no pleno se nos parece adecuada ou non a subvención, senón se vamos a seguir adiante con este proxecto ou perder o importe da subvención que nos dá a Xunta, posto que ou o executamos ou non o executamos. Imos seguir coas intervencións, ten agora a palabra Vilalba Berta. Nada, en Vilalba Berta o noso voto vai a ser favorable, evidentemente, e queremos que é unha obra que é necesaria dadas as circunstancias climáticas que estamos a vivir. Bénega. Ben, vou abrir un segundo turno, pido que sexan pois rápidos neste segundo turno de palabra. Bueno, dicir que é lógico o Partido Popular que temos aquí enfrente que saben os veciños que é unha subvención que dá a Xunta de Galicia, co portavoz chega a dicir burradas grandísimas sobre as cobertas, costan sobre 180.000 euros. Moitas eu penso que o tema non sabes moi ben, pero bueno, algún día debatiremos de algunhas cousas que levas feito ti neste Concello, tamén xa xo admito, agora xa xo adianto, e sobre todo a unha serie de cuestións respecto a que vosotros estades en contra dunha subvención que vai vir a Xunta. Lóxicamente, eu entendo que se pode ter outro pleno, aprobarase, porque hoxe non temos maioría, pero dicirlle que estades dispostos a perder, tirades en contra mesmo da Xunta de Galicia, aí que xa sodes o colmo de despropósito, verdadeiramente. Eu non sei como non vos cae a cara de vergonza vir a un pleno para votar en base a cos veciños. Eses cartos vanse perder que son de fondos europeos. Dades vergonza. Partido Popular. Sí, bueno, non vou entrar un pouco na terminología que se fai a referencia ao concelleiro Luís Fernández de cara a esta agrupación política, non? O que entendo que os ataques poidos atacar a temas persoais ou demais. Eu claramente aquí veño como portavoz un pouco do Partido Popular e veño a reflexar un pouco os intereses de todos os vilalbeses e todos os vilalbesas, como entendo que os que todos estamos neste salón de plenos estamos a defender eses mesmos intereses, non? De cara un pouco por alusións o que dicía a señora alcaldesa, pois efectivamente eu lín as axudas de solucións baseadas na natureza, que é a proposta MT 975Y, na que fala con temas climáticos e todo ese tema. Entonces todo o que fixen eu creo que non dixen nada fora de lugar, que podían saber feito a mesma intervención que se está facendo aquí na intervención da piscina municipal. Entendemos que eu creo que pode, todos os veciños o entenden, nada máis que ver son, bueno, as alusións que nos trasladan os veciños a raíz das noticias de prensa, non? É igual que o mismo que digo que estas líneas, esta petición de fondos á liña MT 975Y da Xunta de Galicia, pódense incorporar zonas de sombría para parques infantís e demais, como calquer outro están a utilizar noutro tipo de concellos. Eu creo que neste punto eu creo que cometemos un error si aquí estamos a loitar un pouco polos intereses dos partidos de quen esteña na Xunta ou quen esteña no Estado ou quen esteña na Diputación, senón estamos a loitar un pouco polos intereses de todos os vilalbeses. Eu creo que deberíamos, eu creo que nesto estou totalmente seguro que vamos a coincidir nese punto. É máis que dicir que perdemos ese 80% da subvención, eu creo que o Partido Popular o que está a pedir é que se aforre ese 20% para poder invertirlo onde realmente nos trasladan todos os veciños, non? Eu creo que quedou claro desde o punto de vista que acabamos de expoñer, máis nada, e moitas grazas. Ben,
Vilalba Berta, quere volver a intervir ou BNG? Ben, bueno, creo que está suficientemente exposta a situación, vou non aclarar pois para os veciños que nos estén a escoitar nas súas casas. Hai unha convocatoria de subvencións da Xunta de Galicia donde a aportación está limitada a unha cantidade que non chega aos 50.000 euros. O cambio dunha cuberta de calquer edificio pois supón unha cantidade moito maior, co cual pois os fondos que tería que poñer o Concello pois é unha cantidade da que non dispoñemos. En segundo lugar, a cuberta dun parque infantil que xa estamos mirando pois cuatriplica o importe desta subvención e por ese motivo non se puido pedir. Necesitamos pois facer actuacións e temos este proxecto para esa cuberta vegetal na piscina exterior, que é algo pois que xa estaba previsto dende fai tempo, e o que estamos debatindo aquí non é se pedimos ou non a subvención, e temos unha subvención concedida da que pois co voto en contra do Partido Popular perderemos eses fondos. Despois, máis adiante, seguramente o Partido Popular criticará que o equipo de goberno perdeu unha subvención. Pois, se se perde a subvención é porque hoxe a falta de responsabilidade dos concelleiros do Partido Popular pois o fará posible. En todo caso, vamos a meter a votación este punto, que é a aprobación do proxecto de obra da cuberta vegetal nas instalacións da piscina municipal de Vilalba. Votos a favor do proxecto? Votos en contra? Ben, queda rexeitado cos votos do Partido Popular. Pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 4, que é a aprobación se procede do ditame relativo á aprobación do texto regulador do precio público co obxecto de sufragar o servicio de conciliar na tarde. Saben os concelleiros e concelleiras e tamén os veciños e veciñas que nos estén a ver que no pasado pleno pois trouxemos o regulamento dun novo servicio que o Concello quere poñer en marcha e que leva por nome Conciliar na tarde. Vai a permitir que as familias de Vilalba pois podan deixar os seus fillos e fillas nos centros educativos máis aló pois da hora de finalización da actividade lectiva ata as 6:30 da tarde. Neste caso, o que se trae é o acordo regulador do prezo público que, igual que se fixou para o servicio de madrugadores, será de 40 euros ao mes, con unha bonificación do 30% para aquelas familias numerosas, monoparentais e monomarentais, que será de 28 euros. Imos abrir un turno de palabra para que os distintos grupos pois den o seu posicionamento ao respecto. Ten en primeiro lugar a palabra o Partido Popular. Ben, boas tardes a todos e a todas. Traemos aquí o precio público para o servicio de conciliar na tarde. Bueno, desde o grupo do Grupo Municipal do Partido Popular queremos deixar claro que a nosa postura desde o primeiro momento apoiamos firmemente calquera iniciativa que facilite a conciliación real das familias de Vilalba. Se miramos, sin embargo, un pouco máis a fondo o que este servicio, o precio deste servicio, o sea, que sería a xestión económica, estamos ante un servicio que nace con un déficit estrutural garantido. Según o artículo 44 da Lei de Regularización de Facendas Locais, exixe que os precios públicos cubran o custo do servicio. Aquí sabemos desde o primeiro momento que este servicio vai costar 28.000 euros, preto de 28.000 euros. Sin embargo, o que se vai recaudar non vai chegar a esos 28.000 euros. De feito, se fai unha retención de crédito de pouco máis de 5.500 euros con cargo á participación de educación para salvar este expediente. Pero isto abre dúbidas moi serias. A que melloras o mantenimento dos colexios estamos a renunciar para tapar este buraco? Ademais, se o servicio é un éxito e apúntase máis porcentaxe de familias numerosas ou monoparentais do previsto, esa retención quedará curta antes de acabar o curso. Pero o que máis, alá dos precios, o que máis nos preocupa son as deficiencias do propio servicio. Como xa temos comentado en anteriores plenos, e incluso nos medios de comunicación, vemos que 20 nenos por monitor resultanos un ratio demasiado elevado. Hai que ter en conta que estamos a falar de nenos de educación infantil e de educación primaria. Outro dos puntos que nos preocupa é
que vai ocorrer cos nenos e nenas con necesidades específicas de apoio educativo. O documento volve a pasar de longo sobre a inclusión e non recolle absolutamente nada ao respecto. Vai adaptar cociante nestes casos, haberá personal de apoio especializado, é unha cuestión de dignidade e de dereitos que debería quedar regulada desde o primeiro día para garantir unha atención adecuada a toda a infancia. E, en terceiro lugar, como xa temos comentado, volvemos denunciar a falta de igualdade de condicións entre os centros educativos do Concello. Seguimos defendendo que todas as familias do municipio deberían ter as mesmas oportunidades. Como xa reclamamos noutro pleno, nalgúns centros nin sequera se chegou a realizar unha enquisa para coñecer se existía demanda real. No seu día argumentáronos que o motivo era o horario de transporte escolar, pero esa justificación non se sostén. Os nenos que usan o servicio de madrugadores tampouco son transportados ao terminar o servicio, nin do centro urbano nin no rural. Por tanto, o transporte non debe ser un impedimento para valorar a implantación do servicio en todo o municipio. Por todo isto, mantendo a nosa postura coherente de plenos anteriores, o noso voto neste punto será de abstención, por responsabilidade política coas 60 familias usuarias. Non imos bloquear a posta en marcha do programa, pero baixo ningún concepto podemos avalar cun voto afirmativo unha proposta carecedora de rigor económico, pouco transparente cos partidas afectadas e que no social coxea en inclusión, en seguridade polas cociantes, en equidade para o noso rural. Vou intervir antes de que interveñan os outros grupos para aclarar estes puntos que traslada o voceiro do Partido Popular e que parece mentira, como fai gala tantas veces neste pleno, de que leva máis de 20 anos ou estivo máis de 20 anos como concelleiro, moitos deles con responsabilidade de goberno. Sobre a cantidade consignada no orzamento, debería saber o señor concelleiro que para este ano temos que consignar non o total do ano, senón os meses de servizo que se van prestar este ano. Por tanto, se o custe anual son 28.000 euros e o servicio vai a empezar no mes de setembro ou de outubro, pois lóxicamente consígnase a parte proporcional aos días de servizo que se vai a prestar este ano. Non se preocupe que se hai moitas familias con esta bonificación do 30%, a cantidade xa calculou a interventora para que sexa suficiente para cubrir o custe do servicio. Pode estar tranquilo que, afortunadamente, o persoal funcionario deste Concello sabe os trámites que hai que levar a cabo. Respecto da ratio de 20 nenos por cada monitor, non é un capricho deste Concello, senón que é o que establece a normativa autonómica, donde, por certo, goberna o seu mesmo partido ao respecto destes servicios de conciliación. Falaba vostede de que pasa no caso de que algún neno teña necesidades especiales. Mire, o que se trae hoxe aquí e que tamén debería saber vostede é o acordo regulador do prezo público. 2 meses antes, no pleno anterior, trouxemos o regulamento de funcionamento do servizo, que é onde se recollen esas cuestións que hoxe vostede non encontra no prezo público porque, por definición, o prezo público fala soamente das cuestións económicas. A min, a veces, sorpréndeme que un punto tras outro sexa o tema do que se debata o Partido Popular, queira facer ver que ten unha enorme responsabilidade, pero non fai ni sequera a labor nin o análise mínimo das cuestións que se traen a este pleno. Por tanto, respecto ás súas dúbidas económicas, pode estar tranquilo porque a cantidad que está consignada é suficiente para a prestación do servicio. Respecto á ratio, cumplimos escrupulosamente a ratio que está establecida. E respecto ás outras cuestións que vostede me traslada están previstas no regulamento, que parece ser que vostede non leu, a pesar de que xa o sometimos a votación nunha sesión plenaria anterior. Imos seguir coas intervencións dos grupos. Vilalba Berta. Nada, só dicir que o noso voto vai ser favorable. Bloque Nacionalista Galego. Sí, o noso voto vai ser favorable tamén. Ben, non sei se quere facer algunha outra intervención o Partido Popular, pero creo que a cuestión está suficientemente aclarada e debatida. Imos proceder á votación. Só unha cosa, non podo... A ver. Non, simplemente dicirlle que, a ver, nunca fai gala dos anos que estuve aquí no goberno, sempre me repite vostede, nunca fixen gala, sempre está dicindeme vostede que sempre foi concelleiro no Concello de Vilalba, e non fai gala dos anos que estuve aquí de concelleiro, ni moito menos, pero é unha manía que ten vostede de recordarmo continuamente.
Si realmente se cubre o servicio co que se vai recaudar por parte das familias, pois xa o miraremos. Xa o Partido Popular... Non é co que se vai recaudar por parte das familias. Hai unha consignación orzamentaria do custe do servicio dende o seu inicio ata o mes de decembro que vai a rematar. A maiores deso teremos pois a recaudación que se faga das familias, pero aínda que non houbese o total da recaudación, como vostede decía, non vai haber problema porque xa está previsto. Pois o Partido Popular mirará a ver se estaba previsto ou non estaba previsto. Pero, bueno, rogaría que cando teñan outra intervención como voceiro do Partido Popular non se me interrumpa e despois se me conteste. É igual que nos pide a alcaldesa a nosotros, claro. Ben, vamos proceder a votar este punto cuarto da orde do día. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben, pois queda aprobado cos votos a favor do Partido Socialista, Vilalba Aberta e o BNG e coa abstención do Partido Popular. O punto número 5 é a aprobación se procede do ditame relativo á modificación do artigo 3 do Acordo Regulador do Prezo Público do Servicio de Madrugadores. Saben os señores concelleiros e concelleiras e os veciños e veciñas que nos estén escoitando que pois dende hai anos funciona un servicio que é o de madrugadores en todos os centros educativos do noso concello e que ten un prezo de 40 euros ao mes para os alumnos que fan uso do servicio todos os días e 6 euros ao día para os días soltos. Ata o de agora non existía ningunha bonificación, igual que para o servicio de concilia na tarde, o que se propón é unha bonificación do 30% para familias numerosas e tamén para familias monoparentais e monomarentais. Así que, bueno, esa é a proposta que se trae, non sei se algún grupo quere intervir neste punto. Partido Popular? Bueno, pues nosotros, como no punto anterior, por coherencia, por responsabilidade política, como xa mencionei anteriormente, o noso voto vai a ser o de abstención. Non imos privar as familias numerosas e monoparentales de Vilalba dun desconto que lle corresponde, pero tampouco imos aplaudir este servicio con estes precios. E si o que votamos en falta pois é que se establecen unhas bonificacións progresivas, segundo que se estableceran unhas bonificacións progresivas en unha renda das familias, non simplemente por ser familias numerosas ou ser familias monoparentales que tuveran unha tarifa plana dun 30% de desconto. Vilalba Aberta. Nada, só decir que o noso voto é favorable. BNG. Ben, pois imos a proceder a votar este punto número 5 da orde do día. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado cos votos a favor do Partido Socialista, Vilalba Aberta e o BNG e coa abstención do Partido Popular. O punto número 6 da orde do día é unha dación de contas das resolucións da Alcaldía e dos acordos da Xunta de Goberno local dende a última sesión ordinaria do Pleno. Teñen os señores concelleiros e concelleiras á súa disposición pois a relación total de decretos e acordos da Xunta de Goberno local dende a última sesión plenaria ordinaria. O punto número 7 é outra dación de contas, neste caso dos acordos adoptados por o Pleno dende a última sesión celebrada o 28 de maio de 2026 non ditaminados anteriormente por esta comisión. E o punto número 8 é a dación de conta da automática aprobación definitiva do Orzamento Xeral Consolidado do Concello de Vilalba para o exercicio 2026. Pasamos ao punto número 9, que é unha moción do Partido Popular sobre o apoio á actualización do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Ten a palabra para a defensa deste punto o voceiro ou voceira do Partido Popular. Bueno, boas de novo. Creo que esta moción vai moito máis alá das siglas de calquer partido político. Falamos de unha iniciativa que incumbe directamente a nosa identidade, a nosa cultura e o noso patrimonio máis valioso, a lingua galega. Se botamos a vista atrás, a historia democrática de Galicia demóstranos que as grandes fitos da política lingüística sempre naceran do acordo. Tanto a Lei de Normalización Lingüística do ano 1973 como o Plan Xeral 2004, aprobándose por unanimidade no Parlamento. Houbo un escenario de consenso absoluto porque todos entendemos que o galego é a lingua propia de Galicia e que todas as administracións temos a obrigación de potenciar o seu emprego na vida pública.
Con todo, o mundo cambiou profundamente nas últimas 2 décadas. O plan vixente redactouse nunha contorna analóxica, moito antes da chegada das redes sociais actuais, as plataformas audiovisuais modernas ou o auxe da inteligencia artificial. Hoxe en día, as formas de socializar dos nosos mozos son completamente distintas. Se queremos que o noso idioma teña futuro, debemos adaptar as novas realidades. Por iso, o Goberno galego mantén aberto un escenario de diálogo social e político no marco do Pacto para a Lingua. Froito deste esforzo, acabase de presentar un documento con casi 700 medidas concretas para a actualización do Plan Xeral. Este texto non xorde de ningún despacho político e porta pechada. É un resultado do traballo riguroso de máis de 130 profesionais de todos os sectores e enriquecese con máis de 1.400 achegas de institucións, colectivos e particulares. É un proxecto de sociedade para a sociedade. Dende Vilava non podemos poñernos de perfil ante esta gran oportunidade histórica. Necesitamos que do debate político resurxa o consenso necesario para brindar o futuro no noso idioma. Por todo isto, solicitamos o apoio dos grupos desta corporación para aprobar os 3 acordos que expón esta moción. Primeiro, manifestar o apoio inequívoco deste Concello á actualización do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Segundo, instar a todas as forzas políticas con representación parlamentaria a que retomen o diálogo e deixen ao carón as posturas inmobilistas para reconstruir novos consensos. E terceiro, dar traslado desta acordo á Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e os grupos parlamentarios. Veciños e institución están a pedirnos alturas de miras. Demostremos hoxe neste pleno de Vilalba aposta polo entendemento e polo futuro da nosa lingua. Moi ben, gracias. Imos abrir un turno de intervención dos distintos grupos. Ten a palabra en primeiro lugar o Partido Socialista. Boa tarde a todos e a todas. A verdade é que é moi difícil asimilar as palabras do voceiro do Partido Popular neste tema tan troncal para o país galego, para Galicia, en referente á lingua, non? Ahora, despois de 17 anos de gobernar, despois de 17 anos de desprezo da lingua, de desprezo ao galego, o Partido Popular quere nos facer ver que sí, que realmente é un tema troncal para a convivencia incluso e para a implicación de toda a sociedade cando o Partido Popular o leva desprezando tantísimo tempo. A mesma Xunta recoñece que estamos diante dunha emerxencia lingüística. Isto non é porque sí, isto ven de anos atrás, mesmo dende os despachos, desde as consellerías da Xunta de Galicia, sobre todo da Consellería de Cultura, que non teñen o sentir real da lingua galega. E vese, sobre todo, nas intervencións dos conselleiros cando non son quenes de construir nin os tempos verbais, nin siquiera medianamente unha locución se non se leva escrita, non? É un paradoxo que hoxe mesmos teñamos falando deste tema como adaliz da cultura, como adaliz da lingua galega. Que pasa? Por que o fai agora o Partido Popular? Que quere con isto que nos quere demostrar? É certo que se está a realizar un traballo, é certo que se está a realizar un traballo, non podía ser de outra maneira dende o goberno galego, porque ao final non vamos facer esa historia no tempo dende que, bueno, desde o Estatuto de Autonomía, etcétera, hasta os días de hoxe. Pero hai que recordar, por exemplo, que o Partido Socialista sí estuvo sempre nos consensos e na aposta por regularizar de alguma maneira eficaz e dende todos os eidos da cultura, dende todos os eidos do traballo, dende os eidos da educación a lingua galega. Circunstancia que desde que chegou o Partido Popular do 2009 se esqueceu totalmente ata os días de hoxe. Ben, paradoxo adiante, o Grupo Socialista vai propoñer simplemente unha moción, unha engádega moi sinxela ao punto número 1 dos acordos, que vai chegar aos seguintes grupos. Vale. Un acordo, simplemente engadir unha situación para que non quede sin asumir unha condición.
no punto número 1, o Partido Popular dice que o Pleno do Concello de Vinalba acorda que o novo Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega para o impulso das novas medidas que adapten ao uso do idioma en todos os planos da vida pública. Sí, aquí o Grupo Socialista pois engade que veña precedido dun período de lectura e estudio polos grupos políticos do Parlamento de Galicia, de xeito que podan ser debidamente explicitadas as distintas alegacións e aportacións que se consideren oportunas. Para ello, a comisión correspondente fixará un período máximo de 2 meses. Creo que é lóxico e que, cando realmente este plan xurda da vontade non só de todos os colectivos, de todos os profesionais, sino tamén de todos os grupos políticos, xurda como unha ferramenta de aplicación, e para iso, pois, home, despois de 17 anos, dar un plazo un pouquiño máis extenso de 2 meses para a súa aprobación, eu creo que é o máis acaído, sobre todo en relación aos grupos políticos presentes no Parlamento de Galicia. Ben, ten a palabra o voceiro ou voceira de Vilalba Berta. Neste caso, voceira, que voceiro hoxe non hai. Ben, bueno, eu quería facer un pequeno repaso do que pasou durante todos estes anos. Supoño que recordan vostedes a Galicia bilingüe. Supoño que sí recordarán o Partido Popular de Feijóo apoiando a Galicia bilingüe para loitar contra a imposición do galego. Recordan o decreto do plurilingüismo do 2009, un decreto que rompeu o consenso adquirido no 2004 entre o propio Partido Popular, Partido Socialista de Galicia e o Bloque Nacionalista Galego. Consenso que se alcanzara por unanimidade, un acordo histórico. O goberno de Feijóo foi o máis lesivo para o idioma de toda a historia da nosa nacionalidade histórica. Feijóo rompeu os consensos culturales e identitarios que asumira Fraga durante os seus 15 anos como presidente da Xunta. As manifestacións de Galicia bilingüe acudían o actual presidente da Xunta, Alfonso Rueda, Ana Pastor, ministra de Sanidade, Corina Porro, alcaldesa de Vigo, etc. En estas manifestacións loitaban contra a imposición do galego. Pasamos de ter un preescolar no que se recomendaba que ao menos un tercio do tempo que se impartira o galego nas áreas que eran o castelán predominante, en primaria, na ESO, en bacharelato, que ao menos a mitade das asignaturas se ensinaran en galego con un enfoque especial en materias fundamentais e troncais, como as ciencias puras. O obxectivo era garantizar que calquera cidadán pudera vivir plenamente en galego. Recordaremos aquel programa infantil, o Xabarín Club, que todos os nenos e nenas eran socios con unha audiencia impresionante. Todo isto tirouno pola borda o señor Feijóo e o seu séquito, especialmente o conselleiro de Educación Jesús Vázquez. E que fixeron? Prohibir por decreto que o galego fora a lingua vehicular en materias troncais como física, química, tecnoloxía ou matemáticas. Isto delegaba na práctica a que o galego fora un idioma de segunda. O bilingüismo cordial ou armónico do que falaba Feijóo. Se levanta a cabeza Castelao, que sempre que decía que somos galegos por obra e gracia do noso idioma. Pero despois destas iluminacións de Feijóo e o seu séquito, en que situación nos atopamos na actualidade? O porcentaxe de usuarios habituais caera do 58,8% ao 45%. Son datos do Instituto Galego de Estadística. Os entornos urbáns, a caída impresionante. Vigo é a cidade con menos uso exclusivo do galego, alcanzando apenas un 20,13%. O declive do galego está alcanzado en niveis críticos, especialmente entre a xente nova. Se seguimos así, en 20 anos, podería non haber ningún menor de 15 anos galego parlante. A Real Academia da Lingua
acusa directamente ao marco educativo implantado nas últimas décadas porque actúa como un axente desgaleguizador incumplindo a lei de memoria lingüística. E agora, claro, a Xunta, presionada polos datos estadísticos e as queixas de entidades culturais e familias, decide tomar unhas 700 medidas para dinamizar o seu uso. Mirade, vendo o tremendo estropicio que fixeron coa nosa lingua, agora buscan solucionalo con unha serie de medidas. Pero os responsables dos berros en manifestacións rancias da Galicia bilingua contra o idioma, contra a nosa identidade, contra o maior patrimonio que temos os galegos e as galegas, que é o noso idioma, non se escoita, foron as que desfixeron todo o traballados dese momento co noso idioma. A esas manifestacións, como Alfonso Rueda, hoxe presidente da Xunta, que ali estaba e ora queren solucionalo con 700 medidas en que encima todos aqueles que nos manifestamos por todo o contrario, manifestacións multitudinarias de queremos galego, agora dinnos que lles deamos o noso respaldo. Sinto, pero non. 700 medidas non son suficientes contra o mal que fixeron a nosa lingua. Seguen exactamente igual. Calquera medida de protección sempre é boa, porque a peor non se pode ir. Xa caemos no fango máis oscuro. Pero dende a Xunta, coa maioría parlamentaria do PP, por moito diálogo e consenso que nos queiran vender, van a facer o que lles dé veñan gana. Teñen a maioría. Para Vilalba Berta, a primeira medida a tomar é derogar o decreto 2009 e volver ao consenso que en algún momento se alcanzou, pero iso non o van a facer. Dende Vilalba Berta votamos non, porque ao igual que as comunidades educativas de ambas galegas exiximos a derogación total do decreto. Nada máis. Grazas. BNG. Sí, bueno, Pulsa. Eu vou manifestar prácticamente no mesmo sentido que acaba de facer a compañera de Vilalba Berta. Vou a ser bastante máis breve, pero no fondo vamos a repetir creo que bastante as mesmas cousas, non? Toda esta campaña de presentación de mocións nos concellos non demostra máis ni menos que o fracaso que tivo todas as xuntanzas que tiveron para acadar un acordo. Esta estrategia de enredo do Partido Popular en período preelectoral nun documento de 398 páginas e 700 medidas baseado no bilingüismo armónico. Este é un plan carente de compromisos firmes e serios, un plan que vostedes saben que tivo demora na súa presentación precisamente polas discrepancias dos grupos de traballo formados por persoas expertas, discrepancias, entre outras cuestións, polas reticencias do goberno galego a modificar o decreto de plurilingüismo que limitou o uso do galego no ensino, que levou o noso idioma a estar nunha situación de emerxencia, uns datos que nas súas propias palabras estadísticas Instituto Galego de Estadística e Observatorio da Lingua reflexan unha perda alarmante desde 2008 de falantes ata hoxe 2014. Único caso en todo o Estado. E vostedes queren que apoiemos este plan, que non é outra cousa que maquillar o pensamento de Rueda sobre o noso idioma. Mantén unha postura contraria para que o galego sexa unha lingua oficial de pleno dereito na Unión Europea. Non considera necesario o uso de pinganillos e traductores no Congreso de Deputados en España. O Consello de Europa, a través do Comité de Expertos da Carta Europea das Linguas Minoritarias, emitiu informes críticos e recomendacións ao goberno galego exixindo corrixir a falta de uso do idioma en ámbitos como a educación e a xustiza. Por todo isto, nós votaremos en contra. Nada máis. Moi ben, grazas. Bueno, imos abrir un segundo turno, comezando pois por o partido que propón a moción. Bueno, pois é unha pena, non? Que tanto Vilalba Berta como o Bloque Nacionalista Galego non voten unha moción donde o único que se está pedindo son 3 puntos que creo que son bastante aceptables. Incluso, bueno, pois a emenda de engádega que nos presenta o Partido Socialista non hai problema ningún por aceptada, non? Por parte do Partido Popular. Simplemente
se pide manifestar o apoio inequívoco deste Concello de Actualización da Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. O sea, eu creo que o Partido Popular, desde a Xunta de Galicia, que está pedindo que todas as forzas políticas se xunten para facer un novo plan de normalización da lingua galega. Non miramos ao pasado, senón miramos ao futuro. E miramos de seguir apoiando a lingua galega en todos os eidos, non? Pois é o que se está pedindo neste primeiro punto. En segundo lugar, estar as forzas políticas con representación parlamentaria a que retomen o diálogo, pois é retomar o diálogo. Un diálogo que por parte do Bloque Nacionalista Galego está pechado. O Bloque Nacionalista Galego o único que quere é un diálogo bilateral, non o quere o Partido Popular. O Partido Popular quere un diálogo a tres bandas, co Partido Socialista, co Bloque Nacionalista Galego e co Partido Popular, que cheguen ese acordo igual que se chegou en anteriores anos, pero non que o señor Rueda se sente exclusivamente coa señora Ana Pontón. Eu creo que calquer forza política, sexa de Galicia ou sexa de fora de Galicia, podrá entender cal é a postura desde a Xunta de Galicia. Unha unión de todas as forzas políticas. En terceiro, dar traslado á Consellería de Cultura, pois me parece o máis lógico. Se votan en contra, bueno, pois entendo, como dice o concelleiro do Bloque, estamos en pre-campaña, e supoño que por iso tamén vanse decidir hoxe, a partir de agora, pois moitos votos mirando moitas eleccións municipais. Nada máis, simplemente eso, decir que aceptamos a emenda que fai o Partido Socialista e gostaríamos que sí, que todos os grupos políticos votaran a favor desta moción. Moi ben, gracias. Partido Socialista. Bueno, sen quitar ningunha coma do expresado polos tanto por Pilar Aberta como polo BNG, o Partido Socialista e o Grupo Socialista é perfectamente consciente do lugar en que ocupou cada un en cada momento da historia, da evolución e do que fixo cada quen ao respecto da defensa e da promoción da lingua galega, e somos conscientes, por unha parte, do que estamos neste momento, porque ao que nos levou precisamente o Partido Popular, dende as institucións de goberno da Xunta de Galicia. A partir de aí, compartir mínimamente os acordos, porque teñen unha base de entendemento entre as forzas políticas que compoñen o Parlamento de Galicia. E, evidentemente, a presa que lle dá ahora o Partido Popular na Xunta de Galicia para resolver este problema, pois non entendemos tampouco que non seña no amplo consenso e aspecto do panorama político. Por lo tanto, apostamos porque sexa así, apostamos porque se abra esa mesa que non seña unilateral a hora de decidir o que se quere facer ao respecto da lingua e que sexa volver outra vez ao consenso e o que decía tamén de derogacións, etc., de normativas pasadas debe efectuarse, pero iso terase que acordar, obviamente, na mesa e na comisión correspondente para que cando chegue ese plan ao Parlamento de Galicia non pode ser que chegue se non seña co aprobación das tres mayoritarias forzas que representan o panorama sociológico galego no Parlamento de Galicia. Moi ben, gracias. Ten a palabra Vilalba Berta. Nada, eu só quero decir que o concelleiro do Partido Popular di que é unha pena que tanto o BNG como Vilalba Berta votemos en contra. A min o que me dá pena é o menosprezo que sufriu o noso idioma durante tantos anos. Eso sí que me dá pena. E chegar a este punto no que nos atopamos hoxe. Eso sí que me dá pena. E creo que ten que haber unha negociación seria, non de 700 puntos, para seguir prácticamente igual, que nada vai cambiar. Hai que tomar este asunto en serio. E que o toman pouco en serio non hai máis que prender a televisión, a TVG, que traen continuamente xente de fora de Galicia, castelán parlante, e cada vez ata na TVG se utiliza menos o idioma galego. E pena tamén me dá ver un presidente como o señor Feijóo, que foi de Galicia, pero é galego, utilizar en todas as súas intervencións tempos verbais compostos. Eso sí que me dá pena, moita pena, nada máis. Grazas, BNG. Ben, pois, habendo exposto os distintos grupos o seu posicionamento ao respecto desta moción,
Vamos a votar o texto coa incorporación da engádega que di o Pleno do Concello de Vilalba acorda co novo Plan Xeral de Normalización Lingüística, de normalización da lingua galega para o impulso de novas medidas que adapten o uso do idioma a todos os planos da vida pública, veña precedido dun período de lectura e estudo por os grupos políticos do Parlamento de Galicia de xeito que poidan ser debidamente explicitadas as distintas alegacións e aportacións que se consideren oportunas. Para elo, a comisión correspondente fixará un período máximo de 2 meses. Ben, pois imos proceder á votación. Votos a favor. Votos en contra. Ben, pois queda aprobada esta moción. Imos pasar ao punto 10º, que é o rogo do Partido Popular en relación ao desenvolvemento do polígono industrial Sete Pontes por parte do Concello. Ten a palabra para a defensa deste punto o voceiro ou voceira do Partido Popular. Sí, boas tardes a todos e a todas. Neste punto trasladámonos un pouco o interés que nos amosan tanto desde a asociación como das empresas, tanto que están xa instaladas como alleas ao propio Concello, por saber un pouco como está o plan da seguinte ampliación do polígono industrial de Vilalba. Un pouco por poñer en contexto a todos os vilalbeses, o polígono industrial de Vilalba está proxectada, digamos, a seguinte ampliación, pero estamos xa a uns niveis de unha situación actual, uns niveis de ocupación de superficie bastante altos, entonces estamos rondando xa casi preto cerca do 90% das parcelas ocupadas, e o que entendemos como un traballo que é tedioso e que é no tempo, moitas veces cuns prazos moito máis longos dos que todos seguramente esperábamos. Entendemos que é importante volver a darles un pequeno impulso a esa ampliación para poder ir vendo froitos dese traballo, un pouco porque estamos nun polígono que naceu no ano 1984 con a primeira fase que se subdivideu a súa vez en 2 fases que se prolongaron a principios dos anos 90 que ao longo destes últimos anos fixose tamén a ampliación da parte que entendemos como ampliación de Entre Pinares, e que recentemente chegáronse a adxudicar 2 parcelas, o que ve que siga habendo interés por parte tanto de empresas locais de seguir ampliando, de seguir apostando, seguindo creendo por un futuro por Vilalba, como empresas tanto da comarca como de provinciais que poden ter aquí só industrial para poder asentarse no polígono. Entonces, eu neste punto traíamos uns hitos, de marcar uns hitos para poder ir dando un pouco resposta a todos tanto a Asociación de Empresarios como a futuras inversións que se poidan asentar en Vilalba, pero tampouco xe non está o concelleiro, entendo que o concelleiro responsable desta área, trasladar un pouco o noso interés porque se siga apostando por esa ampliación do polígono. Máis nada, gracias. Partido Socialista. Seguimos con situacións un tanto anómalas neste pleno por parte do Partido Popular. No que atinxe a situación no que se atopa a ampliación do polígono industrial, veu xa a bastante máis sesións plenarias anteriores onde se foi explicando os pasos que se estaban dando e do que realmente faltaba por dar. Estaba a piques de solucionarse o problema para o último informe para poñer a disposición desa ampliación sobre 230.000 metros cuadrados. O Concello está en contacto permanente coa Asociación de Empresarios que vai sabendo precisamente, están perfectamente informados da situación que hai, polo tanto, está ben que deixarse ver, está ben facer este tipo de pronunciamentos no pleno, pero, un pouco é redundar sobre o que xa son coñecedores o Grupo Popular, é coñecedor de como está, de como se está desenvolvendo. Polo tanto, o Concello toma nota destes puntos. Despois, non sei se no terceiro punto iniciar a instalación de hidrantes. Se está
a ampliación do polígono sin acordar definitivamente, non vamos a poñernos a instalar hidrantes nunha ampliación dun polígono sin que esteña previamente urbanizado, etc. etc. Por lo tanto, é poñer un pouco o carro diante dos bois. Non, eu quero entender que se equivocou e quería poñer no actual polígono, pero se está no actual polígono, pois están os hidrantes instalados, están revisados, están controlados. Por lo tanto, o terceiro punto tampouco ten moita razón de ser neste rogo que presenta ao Pleno. Pero, bueno, en todo caso, pues, seguiremos, como non, dando, e o grupo, neste caso, o primeiro teniente da alcaldesa seguirá dando as explicacións oportunas chegado o momento cando se produza algunha variación ao respecto do actual estado. Villalba Berta. Bueno, hola, boas tardes a todos e a todas. O noso compañeiro Modesto non está aquí físicamente, pero sí está presente, Entón vou a ler e fai o seu traballo para que estén tranquilos os componentes do Grupo Popular. O noso voceiro e responsable de desenvolvemento industrial Modesto Renda non pode estar presente hoxe nesta sesión plenaria, pero o primeiro que nos traslada a hora de consensuarnos esta intervención foi o seu asombro pola presentación deste rogo. Porque o ben vostedes descoñecen completamente os tempos e procedimentos dunha modificación da normativa urbanística como é o caso da relativa ampliación do polígono, o que ao noso modo de ver os incapacita para gobernar, ou ben vostedes tentan agochar a súa absoluta ausencia de proxecto teimando nunha cuestión da que tanto vostedes como grupo político con acceso ao expediente de ampliación como a Asociación de Empresarios de Vilalba están informados ao día, o que ao noso modo de ver é aínda máis grave que o anterior. Dende Villalba Berta denunciamos durante anos que o noso Concello levaba demasiados anos deixando pasar empresas e postos de traballo, consecuencia da non disponibilidade de chan industrial. É por isto que dende o día 1 da legislatura este expediente foi unha prioridade para a Concellería de Desenvolvemento Industrial e o Goberno Municipal no seu conxunto. E 3 anos despois, está xa na fase previa a aprobación provisional. O desbloqueo primeiro produciouse nunha reunión na sede da Confederación Hidrográfica do Miño Sil. O noso obxectivo como goberno era clarificar cos seus responsables os parámetros de verquido, xestión das aguas residuais, e alcanzámolo, porque a cuestión da depuración era decisiva para alcanzar os necesarios permisos e agora, logo de que o equipo redactor enviara á Confederación as novas cifras, este asunto está resolto. O segundo, acadámolo unha reunión cos representantes do Ministerio de Fomento en Lugo. O motivo? A existencia dun camiño real que cruza a zona de ampliación como se pode apreciar na imaxe que vos mostro. Bueno, podedes pasar por aí. Tino, ves aquí o camiño real. Pasade por aí. Aos termos, un requerimento previo de patrimonio para a posta en valor dese camiño é pasar o propio camino por unha parcela expropiada para as obras da autovía. O Concello e da man do técnico redactor propusemos asumir a titularidade da mesma condicionada ao informe favorable do anterior, e acadámolo. Pero é que, ademais, o Ministerio requeriunos, e cito textualmente, unha análisis de la afección al nivel de servicio e seguridade viaria que los tráficos xenerados e atraídos polo ámbito que se pretende desarrollar puedan producir en las carreteras, nas estradas estatais afectadas, a 8 e Nacional 634. En especial de los elementos que componen os enlaces con la LU 861 e a corrección dunha pequena asimetría con catastro na primeira fase da ampliación. Con todo, pusémonos a traballar e as dúas están resoltas co informe positivo do Ministerio. E a terceira e última, vimos de desolventala este último mes, pois os técnicos municipais apreciaron que era necesario para traer ao Pleno esta ampliación o informe favorable da Subdelegación de Industria, única e exclusivamente pola presenza dun gasoducto que obviamente non intervén de xeito directo na ampliación. Así, e unha vez recibido este informe, o expediente por fin poderá pasar polo Pleno, de xeito que o sector 1, fase primeira desta nova ampliación, quedará resolto para a licenza directa e o sector 2, fase segunda, figurará para un planeamento non detallado que haberá que resolver no futuro como un plan especial. Mais resumido, que o Concello de Vilalba poñerá a dispor das empresas e autónomos máis de 234.670.000 metros cadrados de chan industrial,
quedando previstos para unha segunda fase outros 104.750 metros cuadrados. En base a isto e todo anteriormente exposto, dende Vilalba Berta instámonos a rectificar e retirar a súa iniciativa os puntos 1, 2 e os puntos 3 e 4, e ao compañeiro Eduardo Vidal xa o resposto. Grazas. Ben, Menega. Ben, estamos falando dun rogo, entón como non o vamos a debatir, pois tomamos nota da petición que se fai dende o Partido Popular. Bueno, manifestar tamén como alcaldesa a miña sorpresa por este rogo cando pois saben perfectamente cal é a situación do expediente de ampliación do polígono que foi tratado pois nas distintas reunións que todos os membros da corporación mantivemos coa Asociación de Empresarios, entre eles pois concelleiros e concelleiras do Partido Popular. Bueno, saben que se aprobou inicialmente esa modificación das normas para a ampliación do polígono na última sesión plenaria do mandato anterior e que durante pois, o que vai deste mandato pois están facendo xestións para conseguir todos os permisos oportunos tal e como lles veñen de relatar os concelleiros con responsabilidades no goberno. Fai pouco mantivemos unha reunión coa Asociación de Empresarios onde se lles explicou detalladamente esta cuestión, están perfectamente informados. Parece ser que quen non o están tanto, pois son os concelleiros do Partido Popular, insisto, a pesar de que todos os plenos, pleno tras pleno, abordamos esta cuestión e a pesar de que en todas as reunións que se mantiveron pois coa Asociación de Empresarios estaban pois tamén presentes. Todos os que estamos aquí somos perfectamente conscientes da complexidade deste tipo de expedientes e, bueno, pois este rogo tomamos nota, pero ojalá puidéramos resolvelo simplemente pois dende o Concello de Vilalba. Imos pasar... Un pouco por interviso, non as que un segundinho por... A ver, por alusións non houve, pero bueno, sí. Bueno, como decía que non estaba informado ou algo así, comentou algo enterado o Partido Popular, non? Un pouco neste punto, desde o Partido Popular, amosamos tamén o noso ofrecemento e agradecemos tamén un pouco as verbas do concelleiro Modesto Renta que trasladase a opinión sobre este punto, que entendemos que estamos totalmente de acordo porque aparte os puntos que trouxo tanto Vilalba Berta desde o ano 2019, do ano 22, do ano 23, que chegou incluso no 22 a criticar como completa parálisis municipal, o 24, 25, hoxe estamos no 26, bueno, entendemos que estamos todos apostando ofrecer o Partido Popular a organizar unha comisión de urbanismo na que se poidan tamén o que podamos apoiar neste punto, pois axudar e que poida sair isto adiante. Moitas grazas. Ben, eu podo entender a motivación do rogo presentado polo Partido Popular, pero é verdade que cando se propoñen pois unha serie de cuestións hai que ser exhaustivo na redacción e o que pide o Partido Popular é que o equipo de goberno avance os traballos técnicos necesarios. Os traballos técnicos están completamente avanzados, o que nos falta agora son os permisos de outras administracións que interveñen sobre este planeamento. Por tanto, o punto segundo, elaborar unha proposta de ordenación futura, pois a proposta de ordenación futura está elaborada e os restantes puntos que poñen, pois iniciar a instalación dos hidrantes, bueno, pois cando cheguemos a ese río cruzaremos esa ponte, non podemos iniciar a instalación dos hidrantes antes de ter abordado o planeamento. E despois instar o equipo de goberno a informar trimestralmente á corporación. Estamos celebrando sesións plenarias cada 2 meses donde pois se aborda unha tras outra esta cuestión e teñen ademais, como digo, pois cumprida a información en todas as reunións que estamos mantendo tamén coa Asociación de Empresarios nun exercicio de transparencia que non recordo eu que se fixese en corporacións anteriores. Imos pasar ao punto número 11, que é outro rogo do Partido Popular sobre a mellora da área de autocaravanas. Neste punto tamén pois ten a palabra o voceiro ou voceira deste grupo. Boas tardes. A área de autocaravanas de Vilalba constitúe un servicio de gran importancia para a promoción turística do noso concello, contribuindo á chegada de visitantes, ao dinamismo da economía local e á proxección da imaxe de Vilalba como destino de turismo itinerante. Non obstante, durante a pasada semana constatouse que o sistema de abastecemento de auga potable
da citada instalación non se atopaba en correcto funcionamento, impedindo aos usuarios facer uso dun servicio básico e indispensable. Esta situación supón un prexuicio para as persoas que visitan o noso municipio e pode provocar unha valoración negativa da instalación e do propio destino turístico. Así mesmo, tamén se detecta que a localización da área de autocaravanas, tanto no Google Maps como en outras plataformas digitais, non é a máis axeitada, quer dizer, que non é precisa, dificultando que os visitantes poidan atopala con facilidade. Hoxe mesmo eu intentei por enésima vez e, salvo a inteligencia artificial, que parece que é a única que se enterou de que se fixo o cambio da área de autocaravanas, o resto sigue figurando no mesmo sitio que é no campo da feira. En atención ao exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Vilalba eleva ao Pleno da Corporación Municipal o presente rogo, que proceda coa maior brevidade posible a revisión, reparación e posta en correcto funcionamento do sistema de abastecemento de auga potable da área de autocaravanas, garantindo que este servicio esencial estea plenamente operativo para todos os usuarios. Bueno, hoxe puiden comprobar que efectivamente había un operario ali traballando e que o abastecemento de auga potable está funcionando correctamente. Si tamén é unha recomendación que faigo a día de hoxe, e vendo o que estaba facendo ese operario, é que o tema de evacuación de augas negras é un pouco deficiente e, añadido á falta de auga potable, ocasionou que efectivamente ali houbera un colapso bastante importante do alcantarillado. Segundo punto, que neste caso podemos retiralo porque xa está reparado o que é o abastecimento da auga potable. Que se estableza un protocolo de revisión e mantemento periódico das instalacións da área de autocaravanas para evitar futuras incidencias e asegurar a calidade do servicio prestado. E que, na medida do posible, se actualice e corrixa a localización da área de autocaravanas tanto no Google Maps e noutras plataformas de xeolocalización e información turística co obxectivo de facilitar o acceso dos visitantes, mellorar a visibilidade da instalación e fomentar a chegada de turistas ao noso concello. Por todo isto, solicítase ao Concello de Vilalba que adopte as medidas necesarias para mellorar a seguridade, a accesibilidade e o funcionamento deste aparcatorio público. Gracias. Moi ben, dúas puntualizacións somente. A primeira ten que ver que a obra aínda non está rematada. A obra non está rematada, está sen recibir. En segundo lugar, falta solamente hai un tema aínda que está por resolver, que é o da conexión eléctrica, pero por parte do Concello está todo realizado, o único que pasa é que faltan os traballos de Vegasa que ten que facer a propia compañía, non depende do Concello. En terceiro lugar, a situación do Google Maps, no momento en que se produza efectivamente o cambio regrado oficialmente, sí, teremos esa consideración de pedir que se realice ese cambio. E despois, por último, eu supoño que foi un erro na escrita, pero unha vez que se mira varias veces o encabezamento de autocaravanas BVB, igual, supoño que sería así. Pero, en todo caso, é un rogo, ben acaído ao sistema de traballo normal do Concello. Como lle digo, no momento en que esteña plenamente recibido, esa situación, falta de electricidade, estarán correxidas debidamente. Vilalba Berta. Nada, despois de escoitar as explicacións do compañeiro Vidal, nada que engadir. Bénega. Tampouco, pareceme estupendo o rogo que fai o Partido Popular. Si todo está solucionado, moito mellor. Bueno, eu creo que para este tipo de cuestións non é necesario agardar a un pleno. Todos os concelleiros e concelleiras teñen o meu número de teléfono ou dos compañeiros que están no goberno, e ante este tipo de incidencias pódese perfectamente contactar con nós e se habría aclarado esta situación. Pasamos ao punto número 12, que é un rogo do Bloque Nacionalista Galego sobre a conversión de mocións en rogo por parte da Alcaldía. Ten a palabra neste punto o voceiro do Bénega. Bueno, somos os que vamos a hacer directamente, porque somos os que máis vamos rogar. Bueno, en fin.
Neste primeiro... Sí. Ben sendo habitual no presente mandato, na sesión do 26 do 5 do 25, o Pleno do Concello de Vilalba aprobou por maioría cos votos a favor do BNG do Partido Popular e cos votos en contra do PSOE e dunha concellera de Vilalba Aberta e coa abstención do voceiro de Vilalba Aberta e vicealcalde a seguinte moción presentada polo BNG. Ben sendo habitual no presente mandato institucional a conversión das mocións en rogos por parte da Alcaldía ao abeiro dun informe solicitado á Secretaría Municipal que fai unha interpretación legislativa tan respetable como discutible. Esta é unha práctica que xerou polémica no mandato anterior co abandono da sesión plenaria o 29 de setembro de 22 dos partidos na oposición como medida de protesta ao non veren atendidas as súas xustas demandas. No pleno aludido, o portavoz do Partido Popular Agustín Bamonde cualificou a postura do equipo de goberno como censura previa e o voceiro de Vilalba Aberta, Modesto Renda, de forma máis belixerante como atropelo democrático sen precedentes na historia do Concello de Vilalba, nun intento desesperado de silenciar a oposición. O BNG non pretendemos entorpecer en absoluto o desenvolvemento da actividade municipal, senón manter a coherencia con o noso programa electoral e buscar a máxima transparencia posible, evitando o baleirado de competencias do propio Pleno no convencemento de que este é o mellor servizo que se pode prestar á democracia e á poboación de Vilalba. Compre salientar que hai concellos nos que mesmo as preguntas son formuladas nos plenos por membros dos partidos na oposición directamente ás áreas de goberno implicadas sen seren presentadas previamente. O estar recoñecido, ademais, pola propia Secretaría o sentido non vinculante do informe de referencia, só cabe entender a conversión das mocións en rogos como unha medida política interesada e arbitraria que trata de eludir o posicionamento do equipo de goberno evitando a votación para limitar os dereitos legítimos da oposición. O abeiro do exposto, o BNG de Vilalba, somete ao debate, que non hai debate, o se rogo, o Pleno do Concello de Vilalba, o seguinte acordo sería: o Pleno do Concello de Vilalba exixe ao equipo de goberno municipal o cumprimento do acordo de referencia aprobado por maioría na sesión plenaria do 26 do 5 do 25. Nada máis. Partido Popular. Sí, estamos totalmente de acordo co rogo que fai o Bloque Nacionalista Galego. Xa ten solicitado máis veces o Partido Popular que existe unha continua transformación das mocións que se presentan en rogos. Pero bueno, vamos a estar con canto nos dentes, querido Albite, porque, como tú dices ahora, que vamos a ir ao ceo porque levámonos de cantos rogos, as mocións convirtranse en rogos, pero ahora de repente os rogos xa se poden solucionar por teléfono, según dixo a alcaldesa. Entón, dentro de pouco aquí non falamos absolutamente de nada. Non sei para que vamos a ir. Pero bueno, sí, apoiamos totalmente ese robo, como non pode ser de outra maneira. Vilalba Aberta. Pois nada, é un tema que levamos tratando moitas veces en estos plenos. Bueno, unha decisión da alcaldía, nós tamén no seu momento, a verdade que nos molestou bastante, por iso o comentario de atropelo democrático. Eu entendo que hai mocións que si se teñen que convertir en robo, claramente, pero como a decisión, en este caso, está a Secretaría e a Alcaldía que toman a última palabra, pois nada, a seguir. Bueno, eu dixen antes que sesión plenaria tras sesión plenaria pois debatimos sobre os mesmos temas e este é pois un exemplo. Eu creo que primeiro hai que deixar claro que nesa moción ou nese rogo ao que alude o Bloque Nacionalista Galego, que se pedía era que cada vez que se reconvertira unha moción en rogo fose acompañado dun informe xurídico da Secretaría da Corporación, da que, por certo, e paréceme pois algo que debería reconsiderar, pon en duda o seu criterio xurídico. O secretario ou secretaria da Corporación é o asesor xurídico da Corporación, gustelle máis ou gustelle menos o voceiro do BNG. O que defende esta alcaldía, e o vou a defender sempre, é que isto suporía que teríamos a Secretaría Municipal traballando só para explicarlle ao BNG algo que si fixese o esforzo de ler este informe que ten a súa disposición no expediente 3672 do ano 2022, que o ten incorporado tamén a documentación deste pleno, pois bastaríalle para saber o porqué se reconvirten todas as mocións que non son competencia plenaria nun rogo.
A configuración da orde do día dos plenos é unha facultade da alcaldía. Dío o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, coñecido como ROF. No seu artigo 82.1 di que o orde do día das sesións plenarias será fixado por o alcalde ou presidente asistido da secretaría. É dicir, que a competencia para determinar que asuntos integran a orde do día do pleno correspóndelle á alcaldía coa asistencia técnica e xurídica da Secretaría. O propio artigo engade que a alcaldía pode consultar, se o considera oportuno, á Xunta de Goberno, aos tenentes de alcalde ou aos portavoces dos grupos municipais, pero esa consulta é potestativa. A decisión final é do alcalde ou da alcaldesa. E esa competencia, ademais, complementase con outro artigo do ROF, neste caso 81.1, que di que no expediente de convocatoria debe constar expresamente que a fixación da orde do día, como pode comprobar vostede en todas as convocatorias que se lle remite das sesións plenarias, faise por orde do alcalde, alcaldesa ou presidente, o que evidencia que, o que lle acabo de decir, que a competencia para fixar a orde do día é do alcalde ou da alcaldesa. Ademais, a Lei Reguladora de Bases de Réxime Local atribuye á alcaldía a competencia para convocar e presidir as sesións do pleno, polo que resulta coherente, é dicir, quen vai a dirixir o pleno vai a facer en base a unha convocatoria coa que está de acordo. Por tanto, é a alcaldía quen decide que asuntos forman parte da orde do día, é a alcaldía quen comproba coa asistencia da Secretaría que cada un dos asuntos reúna os requisitos legais para ser debatidos e ten a facultade de poder recualificar xurídicamente unha iniciativa cando a súa verdadeira natureza non coincida coa denominación que o grupo que a presenta lle deu para evitar que se tomen acordos que despois sexan nulos de pleno dereito. E volvemos a explicar ese informe da Secretaría onde lle di que hai competencias do pleno, competencias da Xunta de Goberno e competencias da alcaldía. Nin a alcaldesa pode aprobar por decreto algo que seña competencia do pleno, nin o pleno pode aprobar algo que seña competencia da Xunta de Goberno ou da alcaldía. E ese é o motivo polo que, cando unha moción pretende atribuir ao pleno competencias que non son do pleno, se reconvirten nun rogo, porque o equipo de goberno toma nota do que vostede pide e, en caso de consideralo oportuno, pois pono en marcha exercendo a súa competencia. Eu creo que aquí o problema está en partir dunha premisa que non é certa ou que non é verdade, e é que a alcaldía non ten que limitarse a incorporar á orde do día do pleno as iniciativas coa cualificación que lle dan os grupos. Este artigo que lle acabo de explicar dalle a potestade á alcaldía asistida por a Secretaría do Concello a poder reconvertir ou cualificar xurídicamente seguindo un criterio técnico as cuestións que se presentan. Por tanto, a alcaldía non reconvirte mocións en rogo por voluntade política nin por conveniencia. Nunca se negou o debate e aquí estamos debatindo todos os rogos. Faise seguindo un criterio xurídico que está exposto nese informe da Secretaría Municipal, que é o órgano encargado do asesoramento legal preceptivo da corporación. O informe do secretario, que non leu, que estou segura que non o leu, conclúe expresamente que a alcaldía ten capacidade para recualificar propostas cando o seu contido constitúe realmente un rogo e non unha moción. Por tanto, non é unha decisión política, senón o exercicio dunha facultade que a norma atribúe á alcaldía. Podemos volver a entrar outra vez no debate de que é unha moción, que é un rogo, pero é que creo que está suficientemente debatido, creo que está suficientemente aclarado, non existe ningunha vulneración dos dereitos da oposición. Nese informe que non leron, o secretario tamén aborda expresamente esta cuestión e conclúe que a recualificación dunha moción nun rogo non vulnera ningún dos dereitos de participación política do artigo 23 da Constitución, nin os dereitos de igualdade ou petición. A oposición segue podendo defender a súa iniciativa, segue podendo debatir, segue podendo fiscalizar ao goberno e segue podendo formular rogos e preguntas. O que non se pode facer é
entrar nese perigoso xogo de adoptar acordos para os que non somos competentes. E creo firmemente que a petición do BNG neste rogo non ten ningunha razón de ser, porque creo que non é necesario que para cada unha das mocións ou rogos se faga un informe. Xa existe un informe xurídico da Secretaría que emite un criterio xeral e suficientemente fundamentado para todas e cada unha das mocións. De feito, pois siguen insistindo neste tema, pero calquera dos concelleiros que estamos sentados hoxe mesmo neste pleno somos perfectamente conscientes e coñecemos cal é o motivo por o que en algunhas ocasións se reconvirten esas mocións en rogos. E, por tanto, bueno, eu creo que o BNG, o Partido Popular ou calquer forza política ten o dereito, está perfectamente en condicións de poder discrepar deste goberno. Sinceramente o creo. E pode discrepar calquera e é un exercicio, ademais, moi sano. Decíalle antes, o que non me parece tan ben e creo que é un exercicio perigoso é discrepar do criterio técnico e da independencia da Secretaría do Concello. Tamén das leis e tamén da xurisprudencia, porque ao final este tipo de discursos creo que van en contra pois mesmo da estrategia política do BNG. Creo que se os informes xurídicos non os temos en conta ou os utilizamos ou lles damos validez según vayan a favor ou en contra do que pensamos, pois ao final o que estamos facendo é interpretando a legalidade ao noso antoxo. Así que eu creo que non hai que seguir neste camiño, é criterio desta alcaldía respetar ese informe de secretaría, igual que se respetan todos os informes de secretaría e todos os informes técnicos que emiten os funcionarios desta casa, e nese camiño vou a seguir. Poden volver a traer pois este rogo para o seu debate ás veces que queiran. A miña postura e a deste grupo de goberno vai a ser sempre a mesma. Creo que non se vulnera ningún dereito de ningún concelleiro, non se vulnera ningún dereito político de ningún grupo, simplemente pois hai un criterio xurídico exposto por a Secretaría do Concello debidamente fundamentado e razonado, que esta alcaldía ten a potestade de fixar a orde do día dos plenos e o fai seguindo ese criterio. Todas as veces igual. Non temos un criterio para cada día nin para cada tema. O criterio está claramente expresado e para a seguridade xurídica de todos é o que vimos aplicando dentro do día 1 de mandato. E, por tanto, bueno, pois tomamos nota do rogo, agradecemos o rogo, explicamos novamente o informe, pero rogaríamos pois que o lean en profundidade, que o valoren e que despois pois cada vez que teñan esa dúbida, pois con consultar o informe verán a resolta sin necesidade de que seña o secretario quen emita un informe ad hoc. Tamén a este respecto existe un informe xurídico da Secretaría que se incorporou á documentación deste pleno ao respecto da presentación presencial en nome dos grupos políticos de documentación por parte de persoas que non son concelleiras desta corporación. O deixa tamén claro o secretario e di que o debemos incorporar ao regulamento de funcionamento que ten o Concello de Vilalba, e é que as persoas físicas poden presentar documentación perfectamente no rexistro e calquer concelleiro ou concelleira pode presentar documentación físicamente en papel. No caso das persoas xurídicas ou dos partidos políticos, exixe a súa presentación conforme a norma por vía telemática. É dicir, que se unha persoa allea á corporación quere presentar documentación en representación dun partido político, non pode facelo de xeito presencial no rexistro. Tería que facelo o partido político a través dos medios telemáticos. Si pode facelo presencialmente no rexistro calquera das persoas que forman parte da corporación. Ben, e dito isto, pois imos pasar ao seguinte punto da orde do día, que é un rogo do Bloque Nacionalista Galego para a revisión e mantemento da seguridade viaria no tramo un rogo do Bloque Nacionalista Galego sobre a reparación, mantemento e posta en valor do Paseo dos Soños. Ten para a súa defensa a palabra o voceiro do BNG. Ben, o Paseo dos Soños constitúe un dos espazos públicos máis singulares e representativos de Vilalba, sendo un lugar de referencia para o lecer, o paseo e a posta en valor do noso patrimonio cultural e natural.
Porén, o seu estado actual amosa un evidente abandono por parte do goberno municipal, consecuencia dunha falta de mantemento continuado ao longo do tempo. Na actualidade, este espazo presenta múltiples deficiencias. Fendas e afundimentos no firme en diferentes tramos, barandas de madeira en mal estado con presenza de musgo e con elementos deteriorados ou rotos desde hai máis dun ano, especialmente no tramo en sentido Ponte dos Freires. Bancos deteriorados e sucios, casetas de refuxo en estado de abandono sen limpeza e con cheiros. Baranda do balcón do Muiño do Rañego en estado deficiente, con elementos rotos e solucións precarias para suxeccións con arames. Aseos públicos na zona do Muiño do Rañego sen mantemento, cun estado impropio dun espazo público. Lousa do teito danada, portas deterioradas e cristais das ventás rotos. Esta situación non só deteriora a imaxe dun espazo emblemático de Vilalba, senón que tamén supón un risco evidente para a seguridade das persoas usuarias e unha falta de respeto de cara á veciñanza. O Obeiro disposto BNG de Vilalba somete ao presidente Rocco instar ao equipo de goberno do Concello de Vilalba a elaborar un prazo máximo de 30 días un informe técnico sobre o estado do paseo, levar a cabo inmediatamente unha actuación integral de reparación e limpeza, así como deseñar un plan de mantemento periódico. Nada máis. Ben, imos dar a palabra aos grupos por orden de representatividade. Partido Popular. Sí, totalmente de acordo con este rogo que presenta o Bloque Nacionalista Galego. Creo que calquer vilalvés ou vilalvesa, é o que é peor, calquer turista que veña por Vilalba, pois pode observar como se encontra o Paseo dos Soños. É unha das zonas de Vilalba máis visitadas polos turistas. A verdade é que o estado de abandono no que se atopa pois é lamentable, non? Eu creo que está moi ben facer obras novas, pero tamén hai que manter as vellas. Este é un paseo que xa se fixo fai moitos anos, e creo que necesita un mantenimiento periódico, e como dice o Bloque Nacionalista Galego pide un informe técnico, un informe de como se debe facer ese mantenimiento. Tamén o solicitamos ao Partido Popular. O mellor o que falta por tema deste mantenimiento, ou que non exista mantenimiento en diferentes estancias municipais por parte deste goberno, é porque non hai unha comisión de urbanismo, non hai unha comisión de urbanismo onde nos enteremos absolutamente de nada, non? Antes, no outro punto deste pleno, pois, se falaba de que están continuamente en comunicación coa Asociación de Empresarios. A mí me parece moi ben que teñan comunicación coa Asociación de Empresarios, pero creo que a representación do povo está no Concello por parte do Bloque Nacionalista Galego, de Vilalba Aberta, do Partido Socialista e do Partido Popular. E creo que sería necesario que dunha vez por todas, despois de xa máis de 3 anos de goberno, pois se convocase unha comisión de urbanismo onde se levaran todos eses temas urbanísticos que está planteando non só o Partido Popular, sino o Bloque Nacionalista Galego. Partido Socialista. Bueno, por boa fe teño que discrepar de varias cousas das que se din aquí, tanto polo BNG como polo Partido Popular. Faltaría máis, o paseo do Río Magdalena non está abandonado, en ningún momento. Ten unhas eivas que son o paso do tempo, o tempo que leva efectivamente feito, e implica que o seu deterioro a partir dun determinado vida útil, pois teña máis problemas que hai uns anos, non? A iso engadimos tamén moitas veces problemas de vandalismo que son tamén frecuentes non só no paseo do río, do paseo fluvial, senón en outras dependencias. Somos conscientes, estáse periódicamente, está en revisión continua. Non creo que non hai ningunha circunstancia que exista en deterioro que non se este puntualmente arraxando con unha dilixencia digna de mención polos servicios de obras, servicios polo personal do Concello. É certo que necesita e quixéramos ter a suficientemente dotación económica para proceder a unha revisión, a unha reintegración total do paseo, darlle outro éxito e poder facer de alguma maneira un novo paseo. Pero hoxendía, o Concello do PP e tamén o Concello do Bloque teñen que ver os orzamentos municipais, que os orzamentos municipais non nos permite facer moitas veces o que quixéramos,
somos conscientes da situación no que se atopa, somos conscientes de que é un lugar emblemático e un lugar moi importante para o lecer, para o disfrute das condicións naturais do noso concello, pero tamén somos conscientes que para facer un novo proxecto e para leválo adiante necesitamos un orzamento. O equipo de goberno leva xa tempo traballando nesa situación para buscar unha incorporación para este tema e seríamos, crédenos todos, que seríamos os máis interesados en que eso se producira. Seguiremos traballando e faremos o posible para que aquelas eivas que se vayan producindo señan arranxadas no menor tempo posible. Digo, o paseo fluvial non está abandonado en ningún momento. Diariamente se están facendo revisións, diariamente se están facendo limpezas, diariamente se están facendo desbroces, etc. Por lo tanto, negamos a maior, pero sí somos conscientes de que o paso do tempo efectivamente exixe unha aportación extra que, consideraremos no seu momento se dá a oportunidade de facer un novo paseo, facer na súa integración total de novo. Miraba Berta. Pois nada, concordo tamén polo dito por Vidal, e é evidente que sabemos que dentro do grupo de goberno todos somos conscientes de que hai moitas cousas por facer, pero todo un tempo non se pode facer. Contamos cun orzamento que queda o que queda e hai que repartilo da mellor maneira e nas cousas máis urxentes. E nada máis. Ben, pois, habendo exposto os distintos grupos o seu posicionamento ao respecto desta cuestión, imos pasar ao punto seguinte, que é un rogo do Bloque Nacionalista Galego para, a ver se non me salto ningún, para a revisión e mantemento da seguridade viaria no tramo urbano da Nacional 634. Ten para defender este rogo a palabra o voceiro do BNG. O tramo urbano Vilalba-Alba da Estrada Nacional 634 presenta actualmente importantes deficiencias de sinalización horizontal e vertical, afectando de maneira directa a seguridade viaria de vehículos e persoas. Nos últimos anos, vense constatando un progresivo deterioro dos sinais varios, especialmente nas liñas de delimitación de carrís e outras indicacións horizontais, cuxa visibilidade resulta insuficiente, particularmente en condicións meteorolóxicas adversas ou durante a circulación nocturna. Así mesmo, existen numerosos sinais verticais que presentan un estado de conservación deficiente, con problemas de lectura, deterioro físico ou mesmo obsolescencia respecto da normativa e das necesidades actuais do tráfico rodado e peoneiro. Esta situación xera inseguridade e dificulta a circulación e incrementa o risco de accidentes nun vial de elevada densidade de tráfico. O abeiro do exposto, o BNG solicita instar ao equipo de goberno do Concello de Vilalba a realizar unha revisión integral do estado de sinalización horizontal e vertical no tramo viario de referencia e proceder ao repintado inmediato das liñas viarias deterioradas e a sustitución dos sinais verticais que non cumpran adecuadamente a función informativa e de seguridade que corresponde. Nada máis. Partido Popular. Si, neste punto non podemos estar en desacordo, evidentemente, porque nos parece que cando menos importante para a seguridade dos usuarios da vía, tanto a sinalización horizontal como a vertical. E engadiríalle simplemente que de algún xeito tamén o estado en que se encontran as entradas tanto nas estradas, tanto na entrada como na saída do pobo, pois dá unha imagen, primeiro unha carta de presentación e logo unha tarxeta de visita de como está o pobo, tanto que nos atopamos como que acabamos de deixar. Estamos totalmente de acordo coa exposición do voceiro do BNG. Damos conta deste rogo, desta situación, como dicía tamén o voceiro do Partido Popular, neste lugar e noutros, efectivamente, hai deficiencias, hai problemas que podemos ir solucionando pouco a pouco. En este caso, damos conta deste rogo e trataremos, nas medidas das posibilidades, de darlle oportuno trato. Miraba Berta. Pois o mismo. É un tema a ver, a tratar. Evidentemente, a sinalización é importante e intentarase solventar o máis rápido posible.
Moi ben, pois imos pasar ao punto número 15 da orde do día, que é un rogo do Bloque Nacionalista Galego relativa á solicitude de información sobre expedientes de responsabilidade patrimonial derivados do estado da Rúa da Pravia. Ten a palabra para a defensa deste punto o voceiro do BNG. Ben, o exercicio das funcións de control e fiscalización da acción de goberno dos membros da corporación require o acceso á información completa, veraz e actualizada que obra en poder do Concello, especialmente cando afecta a xestión de servicios públicos de competencia municipal. O estado de conservación da Rúa da Pravia ten xerado incidencias con danos persoais que puidesen dar lugar á tramitación de expedientes de responsabilidade con posible repercusión económica directa para as arcas municipais. A correcta valoración desta situación require coñecer con precisión o número, estado e alcance económico dos expedientes derivados ao respecto, sen que esta información poida considerarse allea ao exercicio das funcións representativas da corporación. Ao ver do exposto, propoñemos ao Pleno, ao equipo de goberno, instar o equipo de goberno do Concello de Vilalba que no prazo máximo de 10 días hábiles remita aos grupos municipais a seguinte información: relación nominal e individualizada de todos e cada un dos expedientes de responsabilidade tramitados, en tramitación ou resoltos, derivados de danos persoais ou materiais vinculados ao estado de conservación da Rúa da Pravia. 2. Identificación do estado procedimental de cada expediente, indicando fase de iniciación, instrucción, resolución ou arquivo. Importe económico concreto de cada expediente, indicando, de ser o caso, a cantidade reclamada, recoñecida e aboada. 4. Previsións económicas ou provisións contábeis vinculadas a estes expedientes, no caso de que estean recollidos nos instrumentos de xestión municipal. E 5. Documentación verificable dos expedientes administrativos solicitados sen perxuízo das limitacións legais respecto a datos persoais protegidos. Nada máis. Ben, eu antes decíalles que a veces hai cousas que non hai que traer a pleno, que basta con facer unha chamada de teléfono e se poden resolver. Pois neste caso é que calquer concelleiro ou concelleira pois pode presentar un escrito en rexistro e non necesita traer esta petición a pleno. É como funcionou toda a vida pois o dereito de petición de información dos concelleiros e concelleiras. E creo que non é unha cuestión a debatir, non fai falta traer un rogo a pleno para solicitar esta documentación, basta con que o voceiro, neste caso do grupo do BNG, presente un escrito por rexistro solicitando esta información, dáselle acceso aos expedientes e pode ter toda esta información pois nun plazo breve de tempo, non é necesario que presenten pois un rogo ao pleno. En todo caso, bueno, pois vou abrir un turno de debate para que señan os distintos grupos os que se posicionen ao respecto. Partido Popular. Sí, boas tardes. Neste punto entendemos perfectamente a posición do compañeiro Tino Albite, pouco máis que añadir co que acaba de comentar a alcaldesa. Partido Socialista. Bueno, respecto aos expedientes, me parece que hai 4 expedientes ou 5 aproximadamente de caídas. A mí non me sona ao día de hoxe que haxa reclamacións importantes, me parece que non se pagou ningún. Eu, según mirei nos programas, dicir que sí que chama atención, por exemplo, algún que reclamou que rompeu o teléfono, que tuvo ralladuras no bolso, outra máis tamén, me parece que cantidades non se pagou absolutamente ningún, é dicir, sí que se reclaman tamén de outras rúas, pero a min ao día de hoxe me parece que hai 4 ou 5 que sí que reclamaron, que é a verdad, pero tamén reclamaron na Benxamín Paz ás 2 da mañá, tamén reclamaron na Rúa de Migración, é dicir, reclaman en todos os sitios, pero por parte do Concello, xa digo, chama atención reclamacións de que se rayou o móvil. Hai 2 reclamacións de que se rayou o móvil. Do resto, a mí non me costa ningún pago de ningún tipo de indemnización. Vilalba Berta. Nada que comentar. Ben, en todo caso, pois o concelleiro do Bloque Nacionalista Galego pode formular esta petición por rexistro e se lle enviará esta documentación coa relación de todos os expedientes, todo o que solicitan. Imos pasar aos 2 últimos puntos, que son os relativos a preguntas. En primeiro lugar, pois as preguntas que formula o Partido Popular e despois as preguntas do Bloque Nacionalista Galego.
É coñecedor o concelleiro de Infraestructuras Rurais do Estado das Vías de Titularidade Municipal e pode explicar aos vecinos e veciñas por que as poucas reformas que realiza escasamente duran en bo estado 12 meses? Ben, pois o que me traslada o Concelleiro de Infraestructuras Rurais é que o Concello leva investido no que vai de mandato 1.300.000 euros na mellora da rede viaria. Con todo, está previsto o inicio de preto de 15 obras neste mes de agosto e queda moito por facer. No relativo á durabilidade das melloras, o Concelleiro de Infraestructuras Rurais trasládame que por segundo pleno consecutivo minten. As administracións locais deben colaborar nas labores de limpieza, plans de emerxencia municipais, desbroces nas vías co fin de reducir o risco de incendios forestais. A que se debe que o Concello renuncia á contratación das brigadas municipais logo de que está financiada na súa totalidade pola Xunta de Galicia? Pois por o mesmo motivo que no pleno anterior, que formularon exactamente a mesma pregunta, é unha competencia de medio rural da Xunta de Galicia e perfectamente a Xunta, en vez de derivar os fondos e a responsabilidade aos concellos, pode utilizar eses fondos para contratar directamente as brigadas. Logo da visita institucional do Ministro de Industria para publicitar a Casa Consistorial, cando prevén cumprir coa Lei 39 do 1981, que no seu artigo 3º di que a bandeira de España debe ondear no exterior e ocupar o lugar preferente no interior de todos os edificios e establecementos da Administración central, institucional, autonómica, provincial, insular e municipal do Estado? Pois cando digamos por finalizada e se faga a recepción da obra, pois procederase á instalación deste tipo de elementos. De momento, pois, como poden ver os concelleiros e concelleiras, pois ata o mobiliario está aínda nunha situación de provisionalidade. Cando teñen previsto colocar no Salón de Plenos o cadro do Rei de España, tal e como establece o artigo 85.2 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais? Eu podo entender pois que os concelleiros e concelleiras do Partido Popular teñan unha preocupación por este tema, pero bueno, como respondín na pregunta anterior, en canto pois se recepcionen as obras da Casa do Concello, pois procederemos á instalación dos mencionados símbolos. Durante as fins de semana, en horario de... saltime unha. Que actuacións teñen previsto o equipo de goberno para dar solución ás altas temperaturas que se producen nas salas de estudos da Biblioteca Municipal de Vilalba? Ben, pois igual que estamos facendo en outros edificios de titularidade municipal, estudiaremos as posibles medidas, pero tamén é verdade que ata o de agora pois non estamos tendo queixas neste sentido. Durante as fin de semana, en horario de mañá, o volardo instalado na Rúa Basanta Silva permanece baixado. Cal é a razón? Quen é o encargado de baixar e subir dito volardo? Pois tal e como me traslada Modesto, o Concelleiro de Mobilidade, o volardo baixase manualmente en horario de carga e descarga ás fins de semana en base ao consenso acadado co comercio da rúa. Así, pregúntame se non lles dá pudor fiscalizar un elemento regulador que durante máis de 10 anos, sendo solicitado por unanimidade dos veciños da rúa, vostedes se negaron a activar. Ben, imos pasar ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Cal é a situación real de aprovisionamento de auga para abastecemento público no noso concello diante das vagas de calor? Que previsión ten o Grupo Municipal para paliar as consecuencias futuras? En que fase están os estudos para aumentar o caudal de auga? Ben, pois respecto á primeira pregunta, a todo agora vense suministrando con normalidade para satisfacer as necesidades de consumo. En momentos puntuais procedes a incrementar o bombeo dende a estación das Cañotas. Respecto ás previsións para paliar consecuencias futuras, pois poder incrementar as inversións para executar proxectos e implementar novos procesos de captación. En que fase están os estudios? Pois na mesma que a xa comunicada en sesións plenarias anteriores, seguimos agardando a que a Xunta de Galicia, a través de Augas de Galicia, devolva en forma de inversión o máis de 1 millón de euros recadado entre os veciños e veciñas de Vilalba en concepto de canon. Maila que o Concello carece de competencias ao respecto, ten intención o Goberno Municipal de promover o Plan Estatal de Vivenda 2026-2030 para aumentar o parque de vivenda pública e parque de vivenda protexida no que se ofrecen axudas e subvencións á mocidade para a compra de vivenda no rural e rehabilitacións de vivendas xa existentes ou bonos de aluguer de 300 euros mensuais, entre outras?
Ben, esta pregunta comeza dicindo que non é unha competencia municipal e, por tanto, tampouco está redactada dunha forma que podamos entender a que se refire. Ten intención o Goberno municipal de promover o plan estatal? Entendo que será o Estado quen promova este plan. Emplazos a que, de cara a vindeiras sesións plenarias, concreten un pouco máis esta pregunta para poder respondela. Ten coñecemento o Goberno municipal de que na zona da praia fluvial da Madalena a auga está tinguida dunha cor verde que non é habitual? Pode esta circunstancia anómala afectar ao ecosistema fluvial? Si, temos coñecemento, non é unha situación anómala, trátase dunha alga autóctona comúnmente chamada lentella de auga que se desenvolve nas superficies de auga que teñen escaso movimento cando as condicións nutritivas do medio lle son favorables. Pode esta circunstancia afectar ao ecosistema fluvial? Non, igual que outras, pois é parte do propio ecosistema. En todo caso, recordo que na zona da praia onde se pode un bañar, pois estamos dados de alta na zona no rexistro de zonas de baño e xa se realizaron as análises correspondentes a este ano, sendo o resultado, como está indicado na propia playa fluvial, pois calidade da auga boa e apta para o baño. Ben, pois non habendo máis puntos nesta orde do día, damos por rematada a sesión plenaria. Moitas grazas a todos e a todas.